das actividades culturais aquí no Concello de Carballiño. Hoxe é un día especial non só para toda a familia da Coral do Orfeón, senón pois para todo Carballiño, para todos esos centros de alumnado que pasamos polas mans do profesor Reza. Para nós é tamén un especial poder contar con soporte físico, con as súas obras, con as súas pezas de música coral nun libro. Polo tanto, pois, en primer lugar, antes de nada, pois agradecer ao promotor Enrique Mourille, que nos acompaña hoxe, quen lle darei a palabra. Tamén nos acompaña Carlos Núñez, que tamén formou parte dese traballo de edición, igual que Rogelio Rodríguez, o presidente do Orfeón, Cristian Casas, tamén outro profesor do Carballiño, director do Orfeón, e como non, o Xosé Luis Reza, que para nós é un placer que poda estar hoxe aquí con nós nesta presentación que, como digo, pois é moi significativa pola súa implicación con todas as diferentes xeracións de Carballiño, pero